Nós éramos aquí uns chavales que andábamos a xogar entre nós. Íbamos á escola aquí, e cando o maestro a mellor iba a tomar café arriba coa moi, nós andábamos pola carretera, cando chegaba Don Pedro, nós xa andábamos máis co maestro. A vida militar fixena en Vigo na guía, ali era algo de recomendados. Meu pai levábase ben co o fillo do secretario aquí do ayuntamiento, entonces alá unha amistad e tal, porque non íbamos todos, o sea, só eran mellor unhas plazas 4 ou 5, máis non había, había máis, pero viñan de outros lados. Cando vin a vida militar, empecé traballando aí, pero claro, sempre vas un pouquiño máis, non? E entonces, pois, bueno, pois vou montalo eu, e bueno, pois arrancamos. Naquela, a mellor, empezabas coa maquinaria, porque primeiro eran as bicicletas e todo aquilo, non? Pero despois pasaches ás motos, motoserras e todo, e coches, que agora tamén temos talleres de coches ali arriba. Sempre vamos un poquinho máis, o sea, senón non podemos quedar quietos. Entón a xente xa confiaba nun, dice, mira, aquí arreglame iso tal, pois arreglábamoslo. No NAMPA hubo de todo, porque chegaba un pai, fumaba un lío de carai, o sea, porque a mellor chegaba aos rapaces, oye, tú, como haces isto e haces lo outro? Pero, bueno, pouco a pouco tuveron que ir entrando por non lle quedou máis remedio. Sí, eu fui un vicepresidente 12 anos do Club Caselas. Ampliamos o campo, o noso campiño era un campo, era nada. Compramos aquí terrenos e fixámoslo doble, porque aquilo era non era nada. Pois a veces dicía, bueno, vamos ir a largar o campo. Nós tiñamos uns montes por atrás, e nós e outros máis, non? Dice, bueno, eu ali, non sei, a mellor cobraría a 10ª parte do que me tocaba. Pero se eu estaba metido no lío, o máis normal é que tamén, verdad, aportara 2 ou 3, meu cuñado Pepe, eu, así, 3 ou 4 anos que facíamos o que podíamos, claro, eso está claro. Si, algúns casei, si. Unos, si, algún viñan, en vez de ir á iglesia, casábanse aí no... Claro, non daba traballo ningún, hombre. Os declarabas marido e mujer e andando. Bueno, é firmar. Eu sempre estuve disposto porque me dicían, ven no concello, ven... Lolo sempre estaba aí porque fixera falta. E a miña forma de ser. Si, algunha vez sempre viñan unhas queixiñas, non? Que, oye, coño, tal, si, bueno, pues trataremos de arreglalo, non? O sea, eu dicía, isto é así, se queredes, se non contar comigo. Tamén sempre pedías unha cousa dentro da normalidade. Hai que ser serios, non andar a decir tonterías e despois non cumprilas, porque se non cumples, depois xa non te fan, non te respetan. Por lo menos, se veñes un ton, dices, bueno, pues sí ou non. Non andar de tiriteiro. Eso xa non vai comigo.